Cando partimos, nunca pensamos en atopar o paraíso como así foi. Nas Rías Medias comprendimos que existía non só un lugar maravilloso onde disfrutar, senón a paisaxe máis fermosa que os ollos dos homes podíamos comprender. Alí descubrimos mulleres impresionantes que só coa súa presencia permitían disfrutar de todo aquel. Lugares como Sada ou a Torre descubrían especies tan variadas e sabrosas que prometían unha vida mellor. A viaxe hacia as Rías Medias non foi fácil e para chegar sufrimos penalidades que grazas a unha ferramenta tan interesante como é a gaita galega podemos solventar mellor. As letras do noso trovador Farruco foron básicas para manter a calma e a xente unida en momentos de crise. Hei dicir que hoxe podemos escribir estas palabras gracias ao noso oficial de cuberta, Borja. Asina, Capitán Carli. ¡Todos para adentro! Carlos, colle as gaitas! Pasáchete de carallo, meu. Case lle vacías o cargador enteiro de pallóns. Pero ti bicho o tamaño que ti. Puideches disparar cas gaitas de dó. As de lá fan moito máis dano. Tratarei-me de controlar para a próxima. Pero semejante bicho.
temos a muller da Galiza máis lindo que hai. As rías medias son do melloriño, confirma o asinte que o vento que vai. Miña nai, estamos dentro do bandullo do bicho. Que dis? Primo, a ver como nos sacas desta. Espero que trouxeras as túas ferramentas. Déixame guardar a linterna. Non sei se usar o bombo explosivo ou a gaita da zoca.